Son as imaxes do atentado perpetrado polo grupo terrorista Hamas contra un autobús de pasaxeiros en Xerusalén. Hai 6 mortos, entre eles un mozo de 25 anos de Melilla. A outra imaxe do día, a máis amable, é a dos nenos volvendo ás aulas. Máis de 300.000 alumnos galegos de infantil, primaria e secundaria volveron á rutina tras as vacacións. Conta con preto de 10.000 seguidores nas redes sociais. Falámoslles de Macu Moreno, a avoa de Salceda de Caselas que ten revolucionadas as redes sociais ca súa filosofía vegetariana e vegana que practica desde hai 46 anos. Boas noites. Un mozo español de 25 anos, natural de Melilla, é unha das vítimas mortais do atentado do grupo terrorista Hamas en Xerusalén. Este é o momento en que 2 homes armados comezan a disparar contra os pasaxeiros dun autobús. Hai 6 persoas falecidas e unha dúcia de feridos, varios en estado grave. Os 2 terroristas foron abatidos. O exército israelí despregouse na zona en busca de cómplices do ataque. O presidente do goberno condenou o atentado e amosou a súa solidariedade cos achegados da vítima española. Nuestra más enérgica condena al atentado ocurrido en esta mañana en Jerusalén Este y mi apoyo, por supuesto, a los familiares de las víctimas, entre las que se encuentra, desgraciadamente, un ciudadano español. Y siempre recordar que la violencia no es el camino y que estamos todos y todas convencidos de que la paz es posible. O líder do Partido Popular publicou este chío onde carga contra o goberno de España. Di literalmente que os terroristas de Hamas aplaudiron hoxe un atentado e a Sánchez e apunta que o goberno debe desmarcarse. Refírese o líder do Partido Popular a un comunicado do Partido Islamista, considerado organización terrorista pola Unión Europea, en que literalmente Hamas di que aplaude as medidas de Sánchez contra Israel. No texto, recollido pola prensa árabe, Hamas asegura que ven a decisión do goberno español un importante paso político e moral e pide a todos os países que dean pasos similares. Porque o goberno español endureceu hoxe a súa postura con Israel. Pedro Sánchez fala xa abertamente de xenocidio en Gaza e anuncia unha lei para decretar o embargo de armas ao exército hebreo. Israel acusa ao executivo español de antisemita e corrupto. É a primeira vez que o presidente do goberno fala abertamente dun xenocidio do pobo palestino. Nunha declaración institucional, Pedro Sánchez anunciou 9 medidas para frear a ofensiva militar israelí en Gaza. Entre elas, prohibir por lei a compravenda de armas con Israel ou vetar o paso por territorio español de avións e barcos con material de guerra pro exército hebreo. Todas estas medidas no van a bastar para frenar la invasión ni los crímenes de guerra, pero esperamos que sirvan para añadir presión sobre el primer ministro Netanyahu y su gobierno. A reacción de Israel foi inmediata. Acusa o goberno de España de antisemita e corrupto e proíbe a entrada no país da vicepresidenta Yolanda Díaz e da ministra Sira Rego. Estamos hablando de un proyecto colonial que está ocupando territorios palestinos de manera ilegal y cuando plantean que no podemos entrar en Israel, lo que está diciendo es que no nos deja entrar en Palestina. O goberno español nega as acusacións de antisemitismo e chamou a consultas á embaixadora en Tel Aviv. Sánchez insta a Unión Europea a seguir os seus pasos e ser máis contundente. Pedimos la suspensión del acuerdo de asociación con la Unión Europea. No sé qué está esperando Europa a suspender ese acuerdo. Yo siempre he tenido muy claro que España no puede ser cómplice de esta barbarie. Di o presidente do goberno que a historia xulgará como cómplice a quen sexa indiferente co xenocidio en Gaza. O Partido Popular di que Pedro Sánchez está tomando decisións en política exterior de maneira unilateral e advirte que poden poñer en perigo a seguridade de España. Lo que está haciendo es conducir a la política española, a la política exterior española, al ostracismo internacional. Y con ello, lo que está haciendo es también poner en riesgo nuestra seguridad y la de todo el arco mediterráneo. Lo que debemos hacer es trabajar en el marco de las instituciones europeas y de las instituciones internacionales. No buscar utilizar en beneficio propio lo que está ocurriendo en Gaza. Asociacións e colectivos pro-palestinos anuncian movilizacións para mañá durante a etapa da volta entre Poio e Mos para protestar pola presenza nela do equipo ciclista de Israel. Ao mesmo tempo quedaron en liberdade os detidos polos incidentes do domingo.
Goberno pide aos que van participar nas protestas que non admitan actos violentos de grupos organizados. E a través da subdelegación do Goberno en Pontevedra advirten: las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado en esta provincia van a estar desplegadas durante la jornada de mañana y que no dudarán en actuar delante de cualquier acción que ponga en peligro la seguridad de la carrera. A organización da proba recoñece o dereito a manifestarse, especifica pacíficamente, pero advirte que non se pode tolerar por en perigo a seguridade. Os detidos, onte, entre eles a concelleira do BNG en Pantón, Rosario Prieto, xa están en liberdade. Ana Pontón denunciaba: esa dureza o Goberno do Estado debería de deixala para romper dunha vez con todas relacións diplomáticas co Estado de Israel. E condenaba a represión que se viu, dixo, onte na chegada da volta a Monforte. Onde se está intentando silenciar hasta estas protestas e esas manifestacións que eran manifestación pacífica, manifestacións democráticas. Dende o PSDG, José Ramón Gómez Besteiro evitou referirse ao acontecido este domingo e asegurou que o importante é o que está a pasar en Gaza. Centrémonos neso, non? Nesa reivindicación que se poña fin a esa masacre, a ese xenocidio, que haxe un alto al fuego xa real. Mentres os socialistas de Pontevedra piden a expulsión do equipo israelí e chaman a manifestarse de forma pacífica. Mañá a volta sairá de Poio para percorrer 167 kilómetros ata a chegada en Mos. Están convocadas protestas en ata 7 puntos do percorrido. Leire Díez afirma que nunca falou directamente con Pedro Sánchez. Pasou hoxe polo Senado a exmilitante do PSOE expulsada do partido tras os audios da UCO, nos que ofrecía pactos ca Fiscalía a cambio de información sobre os investigados dos casos que afectan o entorno do presidente. Leire Díez plantouse no Senado e negou ser fontaneira do PSOE. Porque no soy fontanera, señora, soy periodista, igual que a usted no le gustaría que le llamaran otra cosa siendo senadora. Defendeu o seu traballo como xornalista de investigación e negou render contas a Santos Cerdán. Ni política, ni personal, ni de colaboración ni oficiosa, creo que ha dicho. Tamén asegurou que non coincidirá con Aldama ata o día que increpou na súa comparecencia de prensa. Es que no le conocía de absolutamente de nada. A exmilitante socialista sinalou que teñen probas da participación de xornalistas na xeración de novas que daban lugar a investigacións. Adiantou que vai denunciar o xornal El Mundo por unha información en que indican que Díez lle pedirá Coldo que non involucrará a Cerdán no caso. Porque es que me gustaría que alguna de las cosas fuera cierta, pero es que no he estado en la chalana en mi vida. Y con lo cual es que estoy cansada de estar en sitios que no he estado. Sobre os audios que están a ser parte dunha investigación xudicial, evitou responder. Terá que comparecer nos xulgados o vindeiro mes de novembro. Antes de que remate o ano estará aprobada a primeira lei do clima de Galicia. A Xunta acaba de enviar ao Parlamento o proxecto desta norma que busca unha transición ecolóxica xusta, sostible e xeradora de emprego verde. Gloria. Sí, o obxectivo da lei é conseguir o equilibrio entre os gases de efecto invernadoiro que se emiten á atmosfera e os que se eliminan no 2040, 10 anos antes da data fixada pola Unión Europea. Para conseguilo, a Xunta vai establecer criterios verdes na contratación pública e tamén promover incentivos fiscais para os empresarios que se comprometan na reducción das emisións á atmosfera. Ademais, os concellos de máis de 20.000 habitantes deberán contar con plans especiais para situacións meteorolóxicas extremas. A Lei do Clima ten como obxectivo igualar emisións e absorción de gases de efecto invernadoiro e preparar Galicia ante fenómenos extremos. Fixa obriga para a Xunta de que todas as súas políticas teñen que ter unha perspectiva climática e medidas como aplicacións móviles para indicar nas cidades zonas refuxio para as vagas de calor e tamén introdución como un criterio máis estable de criterios verdes na contratación pública ou establecer incentivos fiscais para que o sector privado tamén se apunte estimular todo o que é contribuir a mitigar as emisións. Para cumprir os obxectivos da lei, a Xunta reforzará as redes de control da calidade do aire e os servizos de resposta ante episodios meteorolóxicos extremos. A conselleira de Medio Ambiente avanza que pedirán as competencias nesta materia unha vez aprobada a lei. Aquí regulamos o que entendemos que é noso e a partir de aí, cando este aprobada, pois pediremos, non, que se nos traspasen pois o persoal relacionado con a EMET.
O proxecto de lei do clima comezará agora o trámite parlamentario coa previsión de que estea aprobada definitivamente este ano. O presidente da Xunta non descarta cambios na estrutura da xestión forestal de Galicia, pero cree que hai medidas máis urxentes. Alfonso Rueda, que mañá ten unha comparecencia no Parlamento sobre os incendios deste verán, critica que Pedro Sánchez anunciaron a Axencia de Protección Civil e o Goberno non convocara aínda as axudas para os afectados. Centrarme primeiro nun análise do sucedido, das medidas que imos implementar e se despois eso leva a algún cambio de estruturas, pois farase, porque podo asegurar que todo o que queremos facer podemos facelo neste momento coa estrutura actual. Insisto, non o descarto, pero creo que ahora mesmo anunciar iso, como fixo o presidente do Goberno, e non facer nada máis, creo que non é útil. Chegou o día. Logo de máis de 2 meses de vacacións, esta mañá tocou o espertador. Algúns saltaron da cama, a outros custoulles máis. Pero, en xeral, habían máis sorrisos que bágoas ás portas das escolas. 300.000 alumnos galegos volveron hoxe ás aulas. A moitos xa lles tardaba este día. Xa contaba os días esta semana toda. Cantos días quedan, mami? Quere volver? Custoulle moito quedarse dormido, porque, bueno, xa sabía que viña. Veña, que hai que ir ao cole. E a pequena, sobre todo, cole, cole, cole. A ilusión e o nervio mesturábanse ás portas dos centros educativos. Cando abriron as carreiras que botaron para entrar, revelaron que había ganas de volver cruzalas. Entran correndo, que bueno, están encantados. Os nenos son moi flexibles e eles queren cousas novas, non teñen problema. Se lles preguntamos a eles, confirman cal é o maior atractivo da volta. Ver estes amigos, veros outra vez, algúns, porque outros xa os vi no verán. Porque podo ver os meus amigos, podo conocer a miña profesora. Agora toca volver a instalarse, despregar o material e, sobre todo, recuperar ese contacto que extrañaban dende xuño. E se os pequenos tiñan ganas? Máis ganas nós, creo, totalmente. O mellor mañán é outra cousa, pero hoxe unha alegría estupenda para todos. Porque malia que algunha rutina non se botara de menos. Horarios, prisas, discutir pola mañán, veña que non chegamos. A volta ás aulas dos pequenos tamén é unha axuda para os maiores. Volver á rutina pois tamén axuda un pouquiño a organizar a vida e porque o tema da conciliación pois ben sabemos que é moi complicada, moi difícil. Volven os horarios e as rutinas escolares para máis de 300.000 estudantes de infantil e bacharelato. Son cousas de 4.000 menos que o curso anterior. A Xunta destinará este curso alrededor de 133 millóns de euros aos programas de apoio ao alumnado dende infantil ata a universidade. O presidente da Xunta, que visitou hoxe un colexio de Vedra, destaca que a maioría dese orzamento será para financiar os servizos de comedor, seguido das axudas aos libros de texto e material escolar, que por primeira vez se poderán desgravar na renda. Haberá tamén apoios para estudos e prácticas no estranxeiro para universitarios e alumnado da FP. Como decía, 132,4 millóns de euros para apoiar o esforzo que fan as familias ou os estudantes, garantindo, sobre todo, esa medida de ter educación absolutamente gratuita dende o primeiro ano de escolarización ata o remate da universidade. A conselleira de Medio Rural seguiu hoxe dende Lugo os traballos de prevención de incendios. Alí, unha vía preto dos lagos de Teixeiro serve como cortalumes e facilita o acceso dos medios de extinción. O Goberno de Galicia dedica a este tipo de actuacións máis de 50 millóns de euros. Obras de desbroces que se viron paralizadas en período de alto risco de incendios porque podían causar lumes e que agora estamos retomando ali onde os técnicos consideran que se poden facer e que hai que facelas cando o tempo o permite. Imos con máis asuntos. Nunca foi tan caro mercar coche de segunda man. O prezo medio supera por primeira vez os 18.000 euros despois de aumentar entre o ano pasado e este un 8%. Curiosamente, soben máis aínda os coches de máis de 20 anos. Concretamente, crecen o dobre, ese 15,5%. O seu prezo sitúase de media en 6.000 euros. Por tipo de coche, as vendas de segunda man seguen lideradas, Patricia, polos de combustión, polo de agora.
Sí, os vehículos de combustión siguen liderando o mercado de coches de segunda man, representan o 83% de todos os que se venden. Encabeza esta lista os coches diésel, supoñen o 47% do total. Despois están os de gasolina cun 36% e o 15% de toda a oferta son híbridos ou eléctricos. Non aconteceu mesmo no mercado de primeira man. Neste caso, nos primeiros 6 meses de 2025, dos 610.000 coches que se matricularon, só o 5% eran coches diésel. Tamén os de gasolina perden mercado, aínda que non tanto, e representaron o 30% de todos os que se matricularon nese mismo período. Grazas, Patricia. Máis asuntos da economía. Desde hoxe, os accionistas do Sabadell poden decidir se aceptan ou non a OPA do BBVA. Teñen de prazo ata o próximo 8 de outubro. O BBVA precisa que acepten polo menos a metade dos accionistas para sacar adiante a operación. É a primeira OPA hostil no sistema financeiro español nos últimos 40 anos. Do exterior, o presidente francés Emmanuel Macron nomeará nos vindeiros días un novo primeiro ministro tras a dimisión do actual xefe de goberno. François Bayrou deixa o cargo tras perder unha moción de confianza. A Asamblea Francesa non apoiou o seu plan de recortes de gasto público. François Bayrou subía ao atril da Asamblea Francesa a sabendas de que ia ser a súa derradeira intervención parlamentaria. Pedira a confianza da Cámara para sacar adiante uns presupostos que incluían un axuste de 44.000 millóns de euros, un recorte dos servizos públicos, a conxelación das pensións e mesmo a eliminación de algúns días festivos. Todo para reducir unha débeda que, nas súas palabras, ten a Francia ao bordo do abismo. Non é unha cuestión política, dicía Bayrou, senón histórica. Pero o seu discurso non convenceu. Por 194 votos a favor e 364 en contra, perdeu unha moción que supón a súa dimisión inmediata. Durou menos de 9 meses e o cuarto primeiro ministro que cae na legislatura. Emmanuel Macron vese outra vez abocado a elixir outro xefe de goberno ou convocar eleccións legislativas. Ese é o camiño que prefire a ultradereita. Non é unha opción, senón unha obriga, presionaba a súa líder Marine Le Pen. Pero Elíseo xa comunicou que haberá novo primeiro ministro nos vindeiros días. Les socialistes prennent la responsabilité d'affirmer qu'ils sont prêts à gouverner. Os socialistas estamos listos para gobernar, dicía o seu líder na Asamblea, Boris Valot. Tras 4 xefes de goberno conservadores, a esquerda, gañadora dos últimos comicios, cree que chegou a súa hora. Aínda do exterior, estamos na Arxentina. Alí, tanto a bolsa como a débeda pública abriron este luns con fortes caídas tras o último revés electoral do presidente Milei. O seu partido quedou a máis de 13 puntos do peronismo nas eleccións legislativas na provincia de Bos Aires. Unha derrota moito máis dura do que auguraban as sondaxes. Bos Aires concentra o 40% da poboación total da Arxentina. Os resultados anticipan un escenario negativo para a formación gobernante a un mes dos comicios que renovarán parte do Parlamento Nacional. E de volta en Galicia, a xuíza de Vilagarcía, que leva o caso do presunto matricidio perpetrado o pasado venres, decidiu deixar en liberdade o mozo que estaba detido pola morte da súa nai. Estaba detido pero na UCI do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, onde ingresou o venres por la tarde mesmo, tras tirarse pola fiestra pouco despois de que súa nai aparecese morta na casa acoitelada. A xuíza entende que hai un prazo máximo de detención que non se pode superar e que o mozo non está de momento en condicións de declarar. Pediulle ao hospital que informe de calquera cambio. En Sevilla, a policía detivo un home acusado de matar unha muller nunha barriada da cidade. Todo apunta a un novo crime machista. O cadáver da vítima, unha muller de 47 anos, foi atopado con signos de violencia no interior dunha vivenda. Segundo trascendeu, foi a súa parella o que deu aviso aos servizos de emerxencia. Posteriormente, foi detido. Non constaban denuncias previas por parte da muller, nin estaba inscrita no rexistro bioxénico. A Policía Local de Poio comisou unha plantación de marihuana nunha horta de Campelo, a maior detectada na zona nos últimos anos, Andrea. Si, a Policía Local de Poio desmantelou a maior plantación de marihuana no concello dende que hai rexistros ao superar os 50 kilos o total da droga comisada. Esta plantación atopábase na finca privada dunha casa ao aire libre rodeada por un muro, pero visible dende algúns puntos debido á elevada altura das plantas que chegaban a superar os 2,5 metros de alto. O presunto responsable, un veciño de 55 anos de Campelo, afirmoulles aos axentes da Policía Local que se atopaba a poucos días de facer esa
colleita para posteriormente vender a droga. Agora este veciño atópase sendo investigado por un delito contra a saúde pública. Grazas, Andrea. A previsión meteorolóxica fixo que se declarasen avisos no leste da península, vermello na provincia de Tarragona concretamente. Esta tarde, na comarca da Vega Baixa de Alacante, unha tormenta deixou un fenómeno coñecido como reventón húmido. Eventos de entre 90 e 100 km por hora. Algúns concellos, incluída a capital da provincia, anunciaron, entre outras medidas, a suspensión das clases para mañá martes. Tamén en Cataluña se adoptaron medidas preventivas. Nalgúnas comarcas de Tarragona empezou a chover o serán de xeito torrencial e se lle pediu máxima prudencia a toda a poboación. Imos con máis asuntos. A que non lle pasou que levas un anaco dando voltas para aparcar e cando por fin ves unha praza hai un peón gardándolle o lugar a outro coche? Pois saiban que ademais de sentar fatal, é ilegal e motivo de multa. Según o artículo 122.6, cando existe refugio ou calquer zona para os peatóns, o peatón non pode permanecer no arcén, nin tampouco pode permanecer na calzada, sendo sancionable con 80 euros se é unha falta leve ou incluso hasta 200 euros se é unha falta grave. A pesar destas posibles sancións, tendo en conta a dificultade de algunhas zonas para aparcar, moita xente arriscas igualmente con tal de conseguir un sitio onde poder deixar o coche. Si, eu xa teño feito. Mentre non te collan, non? Eu se vou nunha furgoneta e van dar a volta para aparcar e me din ponte aí de pé e me ven un coche e digo, oye, que non, estou esperando a que viña unha furgoneta para aparcar. Porén, as sancións non son o único. Este tipo de actos poden desembocar tamén nunha posible liorta entre o peón e o condutor que trata de aparcar. Podes atopar con xente que dalle igual, en plan que che ven pasando o tema, pero hai outra que pode intentar aparcar e como teñas un pouco así metido na cabeza que non se vas a quitar, igual tes un problema, levante por diante. Alguna liorta pode haber fijo, al final depende de la persona, habrá alguno que no le importe y otro que pues quiera meter el coche por sus narices. Hoxe foi día de festa en Porto do Son. Nesa vila mariñeira agardan o final do verán para honrar a Virxe do Carme. A diferenza de moitas vilas que celebran o 16 de xullo, aquí homenaxean a patroa do mar o día 8 de setembro. Un acto o que lle seguen 3 xornadas de festa, música e verbena que pechan o verán nesta localidade do Barbanza. Sempre bonito. Acompañar a Virgen este día é un honor. Ai, si, a Virgen do Carmen para nós é todo. É todo. A coordinación parece que faga que pese menos, pero, bueno, ten o seu peso. Ao final, sin todo mar, a cuanto que sea, non? Era mellor que se celebrase o propio Día do Carmen, pero claro, tantos pueblos mariñeiros temos aquí en Galicia que, claro, se vamos a facer todos o mismo día, daquela non habría orquestas para facer tanta actuación. Macu Moreno é unha veciña de Salceda de Caselas que está triunfando nas redes con case 70 anos grazas ás súas receitas veganas. Tamén publica anécdotas e historias da súa vida e as marcas ollo porque xa comezaron a chamala para publicitar os seus produtos. Coñecida nas redes sociais como a boa vegana, Macu Moreno, os seus 68 anos de idade, está cada vez máis satisfeita de elixir ser vegana, aínda que hai 46 anos pouca xente o entendía. Un pouco de xóxica al principio e tenían medo que me pasara algo. As súas receitas triunfan entre os milleiros de seguidores da súa rede social. Lechuguita, queso cheddar e lomo de laganeta. Aquí Macu tamén mostra o seu estilo de vida e xa colabora con distintas marcas. Pongo anécdotas e cosas de mi vida, que eso sí que gusta mucho, ¿no? Pero más centrado en la alimentación y en el modo de vida. ¿Tienes un montón de seguidores? Sí, tengo casi 10.000. Estoy muy contenta y aparte tengo una comunidad muy bonita, muy comprometida. Ensina aos seus seguidores que ser vegana non ten por que ser aburrido e que se pode comer rico e variado. Como ensaladilla, como hago empanada, hago callos veganos, hago espaguetis súper ricos, yo que sé, hago unas paellas que te mueres, de ricas que las hago. O seu público é mozo e di que apenas a segue xente da súa idade. Para Macu, ser influencer é un hobby que lle está dando moitas alegrías. A escritora galega Míriam Reyes foi galardoada hoxe co Premio Nacional de Poesía 2025 pola súa obra Con.
Nacida en Ourense en 1974, Míriam Reyes é poeta, editora e tradutora. O xurado destacou deste último poemario a súa estrutura, que cualifican como suxestiva, rítmica e sonora, concéntrase nas dimensións das relacións persoais e di o fallo que o fai desde unha intelixencia lingüística que pensa e que conmove. A sardiña é o elemento... E imos agora cunha noticia da Televisión de Galicia. Mañá os compañeiros do Telexornal Mediodía farán o informativo desde un centro da FP, coincidindo co arranque das clases. As cámaras da Galega estarán no Centro Público Integrado de Formación Profesional Politécnico de Lugo, desde onde poderemos ver en directo o Telexornal. Coñeceremos de preto un dos centros de referencia da formación profesional de Galicia e compartiremos cos alumnos as súas experiencias e expectativas deste inicio de curso escolar.